Tic-tac, tic-tac, as horas pasan e ti non estás. Levas a tua calor nas maletas, a túa imaxe ven comigo a todas partes. Boa tarde, eu son Toño Núñez, escritor afeccionado, me considero, e achegueime aquí ao Achegarte pois para presentar, máis que presentar xa está presentado, para falar un pouquiño do meu último libro que está recén saído do forno. Entón, titúlase Mago Goma, é un libro de poesía para nenos, editado por Calandraca e ilustrado por Adrià Fruitós, que é un ilustrador catalán, un mozo, pero que ten xa un recoñecemento a nivel internacional importante, non? Entón, ben, eu estou moi contento da aposta que fixo Calandraca por este meu texto, posto que, además de asociarme con, como digo, con Adrià Fruitós como ilustrador, un home que me supera a min en canto a currículo moi de longo, el como ilustrador con respecto a min como escritor, pois, aparte diso, estoulles moi agradecido, posto que entendo que apostaron forte por este meu texto, xa que, ademais de en galego, xa é traducido ao castelán e ao portugués. E, se me pregunto como naceu Mago Goma, diría que decir que ben, que eu traballei durante 20 anos con nenos do que se chamaba antes preescolar, agora educación infantil, e entón penso que precisamente este feito tivo moita importancia para que eu fora derivando a miña vea creativa cara ao mundo da literatura infantil para primeiros lectores, e tamén que na escola pois empregaba como recurso moitos xogos de palabras, as adiviñas, as cancións populares, cancións para botar as sortes. Mesmo fixen algún curso de formación nesta liña, especialmente un que lle quitara moito proveito, pois despertou en min a, non sei, pensei como aproveitar todo aquilo para escribir un texto sobre para nenos sobre todo aquilo que estábamos traballando. Un día, xogando na miña casa coas palabras, pois ocorreuseme este palíndromo, Mago Goma. Entón, pareceume un título moi axeitado para un conto para nenos, de tal maneira que penso que aí se me encendeu a chispa creativa, por dicirlo así, puxenme de contado e saiu unha primeira estrofa. Este é o Mago Goma, un mago moi singular, un mago que garda soños nunha caixa de cristal. A partir de aí entrei na fase que eu digo de euforia creativa, onde empezan a chabulir as ideas e digamos que o difícil é recoller por escrito esa fervenza de ideas que chebule na cabeza. E ben, digamos que a historia base prácticamente saiume dun tirón, e logo o difícil pois sí que foi o proceso de mellora, que foi lento e bueno, máis prolongouse bastante no tempo, non? Se eu me pregunto quen é Mago Goma, ou se trato de explicar aos lectores quen é Mago Goma, pois como dicía, Mago Goma é un libro de poesía para nenos, pero unha poesía narrativa, posto que conta unha historia, a historia que fala precisamente de Mago Goma, un mago moi especial, excéntrico e entrañable ao mesmo tempo, un mago que poderíamos dicir que roza a tolemia, pero en realidade el ten as ideas moi clariñas, posto que o que pretende é facer felices os pequenos e desa maneira tamén ser feliz el, non? Entón, ao longo das páxinas deste libriño, espállase xogos de palabras, espállase humor, ilusión, disparate, penso que tamén ten rura e, humildemente, tamén penso que unhas folerpiñas de poesía. E pasando ao capítulo de proxectos, pois, tería que falar do outro libriño que teño xa apalabrado. Ten por protagonista un esquío que vive feliz na súa fraga, na súa carballeira, ata que acontece, un día acontece algo inesperado que trunca esa felicidade. Entón,
É un libriño no que aparecen como ingredientes principais a natureza, que ten moita forza, o mundo animal, e mesmo a tenrura, e solucionase todo cunha historia de amor, non? Ese libro, se todo vai ben, contamos que saia para a primavera do ano que ven, e publicará o Galaxia, e as ilustracións correrán a cargo de un bo amigo meu, o Xosé Tomás, para min un gran ilustrador galego, e como digo, co que xa teño a ocasión de traballar por terceira vez, e que é algo moi placenteiro. Logo, como máis que proxecto, como aspiración, gustaríame reunir un feixiño de poemas que fun escribindo, bueno, ao longo deste medio século xa de vida, e gustaríame facer unha escolla e darlles forma de libro. Entón isto, xa digo, é unha aspiración. Agora o que me falta é buscar noiva editora que me queira, ou por dicirlo de outra maneira, a editorial que me queira publicar eses poemiñas, non? E así, digamos que, bueno, golpe a golpe, conto a conto, verso a verso e pasiño a pasiño, vou andando o meu camiño literario, claro.